benvidas a todos e a todas e a todes ao Faiado. Hoxe, chámome Claudia, antes de todo. Estou aquí con Iria Fernández. Hola, que tal, Claudia? Todo ben, Moi normal. ben. Con ganas de empezar este episodio porque temos unha gran invitada. Temos a Malva. Benvida. Moitas gracias. Hola, chicas, que tal todo? Que tal o día? Todo ben, a verdad. Temos o liño agora en Santiago de Compostela estes días, así que eu estou bastante happy. Non está activando en absoluto a miña ansiedade climática. Está todo moi ben. Bueno, por se non a conocedes, que me extraña porque famosa mujer aquí que temos con nosotros, Malva crea contido en redes sociales, pero además ahora está escribindo na revista Luces, magníficos artículos, los amo. Gracias. E además ten un podcast que se chama Malva e Duarte falan de misterios. Bueno, hoxe trouxamoste aquí porque tiñamos un tema que levamos desde que empezamos o podcast que queríamos falar desto porque ocupa gran parte de nuestros cerebros. As comedias románticas. Chicas, que pensamos sobre este género? Que consideras? Bueno, pois a min é unha cousa que, a ver, cando vou chegar a un punto. Non que te se ibades preocupes. que vou empezar moi lonxe, pero vou chegar a un punto. Pero unha cousa que creo que lle pasa moito a xente que ten como corpos non disidentes, como as persoas gordas ou as persoas, eu sempre fui unha persoa como nin funderada, nin sempre fui moi alta, moi grande, non? E sempre me daba a sensación de que ser unha persoa feminina era que ter intereses que se foran inherentemente femeninos era algo reservado para as chicas guapas, vale? Porque elas podían permitirse ter estes intereses inferiores de Claro. femininos, salirse ca súa, porque claro, no, eu tiña que ser máis interesante, a mí me tiña que gustar el rock. Ya. E tenía que Eu escoito Oasis, non One Direction. Exactamente, como que me tiñan que gustar cousas que fosen como que me fixeran como máis interesante, non? Que eso significaba que me gustaran as cousas que lle gustaban os chicos. Error. Entón, pasei durante moitos anos na miña adolescencia a vergonza de que me gustaran moitas cousas chicas, películas comedias románticas, One Direction, Yes. dos Jonas, todo eso. Entonces, como que había moito, eu tiña como moito complexo ao redor de eso. E co tempo, xa sanei bastante a miña relación con todo ese rollo e acepto que o meu xénero favorito de tanto películas como de literatura son as comedias románticas, é algo lixeiro que é o que me gusta, en plan. E non pasa absolutamente nada, non son menos interesantes, non son peor persoa, porque... Literal. Sí. Entón, pois, eso, eu opino que é un xénero que está como... está maltratado por ser algo de chicas, como tantas outras cousas, que ten como espazo para moita complexidade, para explorar moitísimas problemáticas, pero que está simultaneamente mal considerado e infraexplotado como xénero. Sí, despois tamén imos falar de todo isto de que nos contas, porque ao final as comedias románticas están moi ben, e a mí encantan, son as miñas favoritas, pero sí que é certo que non representan como o total da sociedade, porque líganse moito á normatividade social, por dicilo así. Pero para ir empezando, podes nos falar dos teus comezos neste mundo? Cal foi a primeira que te acordas de ver? Na primeira comedia romántica, home, eu comíme todas e cada unha das películas de Disney Channel, Claro. chaval. Esas películas que son todas unha atrapallada, sabes? Porque están moi mal feitas. Realmente a historia non se sostén por ningún lado. Pero Star Trek. Menciono. Star Trek, vamos, impresionante. Ademais, Star Trek é como un fanfiction, sabes? Literal. O sea, esa película escribí unha persoa que estivo en fanfiction.net, que estivo en AO3, sabes, aí in the trenches, porque claro, a rapaza en plan, no sé quién eres, no conozco Yo tu no música. leo revistas. Yo no sé, estoy por encima del bien y del mal, no sé como las otras chicas. Pues sí, ese tipo de películas foron as que creo que son a forma introductoria para as persoas da nosa xeración. Creo que Disney Channel foi como as primeiras rom-coms, porque son rom-coms, non? Sí, ao final, sí. Sí que son. É que eu tiña esa dúda tamén, porque eu falei con ela Camp Rock, High School Musical. Que é eso? Ao final son musicales, pero tamén son comedias románticas, teñen a historia de amor, hai unha historia, Claro. sabes? A historia de amor de feito é un dos puntos da trama máis importantes en todas as por eso. películas. Claro. Creo que ten moito perigo que as películas, o sea, a mí unha cosa que sí que me fascina un pouco é como os rapaces consiguen, a ver, unha das miñas películas favoritas de toda a vida é Os Goonies, non? Que sabes que este rollo de un grupo de chicos que viven aventuras e todo eso, non? Sempre hai como unha chica nese grupo. E digo, ojalá houvese un equivalente a ese tipo de aventuras para rapazas. Sí. Hai un par de exemplos que se me veñen á cabeza, tipo de Babysitter Club, sabes, cosas así, non? Pero creo que debería haber un pouco máis de opción para rapazas de vivo aventuras e somos chicas e somos amigas, Xa. en vez de centrarnos tanto en romance, pero sí que creo que, a ver,
Ao final temos que aceptar que o romance é unha parte como moi fácil de dramatizar dentro de ficción. E ademais, ao final, é algo que forma parte das nosas vidas. É o que dicimos. Moita xente di, non vexo comedias románticas, que xa o falaremos despois, pero veas todo o mundo. Falando así, cal dirías que é máis ou menos as actrices que asocias cas comedias románticas? Meg Ryan, of course. Claro que sí, Meg Ryan, non hai reina duda. de mi corazón. Vamos, encántame todas as, o sea, as súas películas en xeral gustame todas bastante. Bueno, Sí, aí tienes temos a un mail. Meg Ryan aí detrás en Sleepless in Tienes un Seattle. email. Sleepless in sí, Seattle, perdona, tienes un mail. perdona. Sí. É que parecen a mesma. ¿Sabes? Sí, que realmente eu confundo Son un todas pouco. mesmas. Non sabe Tom Sí, Hanks é como nas as- dúas tamén. Pode ser. Pois Pode igual, ser, sí, creo que non sí. estou segura. Non sei. Meg O Ryan sea, Meg Ryan. llámamos. Of course, Julia Roberts tamén. Tía. Julia Roberts e Meg Ryan son para min como as máis icónicas, porque ademais creo que as de Julia Roberts en xeral son as que máis me gustan. Non me gusta moito Pretty Woman por razóns obvias, pero creo que unha das mellores da historia é a Novia a la fuga. Novia a la fuga a non min a vi parece... esa. Eu non a vi tampouco, teño é que vela. faltanme moitas básicas, eu A teño nós que tamén. dicilo, A mí tamén. pero sí, Julia Roberts. Pero, por ejemplo, La boda de mi mejor amigo, todo o mundo, é unha película horrible, eu como, por que a disfrutei tanto entonces? É que é unha película horrible, pero é que é moi interesante. Claro, aquí empezamos a xogar como dentro das dinámicas, porque cando se fai esa versión desa película, porque, bueno, vou facer mini spoiler alert para esta Non película. pasa nada, saliu nos anos Sabe, 90. fai 20 anos. Meu. Exactamente, se non a vistes, this is on you. Pero bueno, o caso é que esta rapaza está enamorada do seu mellor amigo que vai casar con unha muller moito máis nova, entonces ele como intenta como sabotear a boda, non? Entonces este é como a premisa básica da boda. Esta película fixose 1000 veces xa. Que pasa? Habitualmente os roles de xénero son ao revés. A que se casa é a rapaza e tal. E que pasa na boda de mi mejor amigo? Que ela non acaba co pavo. Pero que pasa cando lle das a volta a pava que se vai casar e o pavo que vai detrás da rapaza que se vai casar? Que sí que acaba co rapaza. Considero que é unha cousa a que darlle unha volta, porque digo, que pasa? Estamos castigando as mulleres por expresar desexo. Xa. En plan, dentro desta narrativa. A mí pareceme unha locura que Sí. aos homes se lles premie por violar os límites alleos e por non respectar as relacións de outras persoas, pero en cambio as mulleres de repente no, ti meticheste nesta relación allá que non é túa, Non podes. entonces tens que ser castigada dentro da narrativa e nin sequera che vamos dar como... Porque había unha posibilidade dentro desa película de facer como... darlle a ela como un interese romántico moito máis claro, facer que Sí. acabara con outra persoa e tal, e deixaron moitísimo máis amigo un pouco a propósito, porque as audiencias querían que era fora máis castigada Xa, aínda por sí. facer o que fixo. E a mí iso pareceme unha locura. Pero eu teño que admitir que cando vin esa película quedei xoqueada porque pensaba que iba a acabar ben. E creo que foi unha das primeiras películas que vin cando era máis pequena que dixen a chica acaba sola? Acaba sola, é Como verdad. que a chica acaba sola? É que iso tamén, en plan, os finales das comedias románticas eu, se non acababan xuntos, era como, pero vamos a ver, porque que acabo de ver. Pero bueno, que ao final son, que tamén fan falta, está ben estar sola, está ben estar con parella, e nada, pois bueno, para nós, en plan, evidentemente temos opinión sobre as películas e todo eso, e probablemente pensamos que a opinión do resto é errónea, non? Pero sí que nós quixemos saber un pouco o que pensa a xente na rúa a este respecto, e non sei que che parece ver un vídeo sobre o que opinan sobre as comedias románticas, e vou no poñer agora. Ai, detalle. Un segundín. Ai. Bueno, perdón que me fixen un pouco un lío falando, pero Nada, pero xa vai. E... Entón, a ti gustan as comedias románticas? Bueno, vexos de vez en cando. Bueno, pues un pouco de imaginar un mundo ideal, non? Así un pouco todo utópico. A verdade é o de non ter que pensar moito e verme unha peli e disfrutar e xa está. Pensas que as rapazas consumimos máis comedias románticas que os rapaces? E por qué? Pues yo diría que no. Yo con las mujeres que me relaciono, la verdad es que soy yo el que quiere ver las comedias románticas normalmente. Home, a ver, é un xénero máis asociado ás mulleres, pero históricamente non estou dicindo que sexa así naturalmente. Pero creo que pensan que é máis para mulleres, é como van chorar con isto e... Mais ben, creo que é un estereotipo social. Sí. Mais ben, pero non sei, supoño que atoparán debilidade en ver películas relacionadas co romántico. É como que está máis normalizado no sexo femenino, pero eu creo que a todos lle gustan, o que pasa é que uns dirán máis, outros dirán menos. Por exemplo, dende que empecé co meu mozo tamén empezou a ver comedias románticas, o sea, que penso que cambia un pouco tamén a cousa en comparación con un tempo atrás. Dirías que o estamos educando en comedia romántica? Sí, sen dúbida ninguna. Bueno,
varias cosas que comentar. Sorprendiume que ainda había xente que decía que as vía, porque eu teño que admitir que ao meu alrededor é o que dis ti, sempre como, eu non vexo eso, yo escucho Oasis e yo non veo esas cosas. É como, tía, sí que as ves. Eu creo que este é unha... Bueno, non sei cantos anos tedes vos. 21. 21, vale. Eu creo que hai dos, o sea, dos 18 aos 26, que son os anos que teño eu agora, pásase por un proceso no que paulatinamente todas as túas amigas se van dando conta de que odian as cousas que dicían que lles gustaban hai 5 anos. Entón, como que pouco a pouco, ahora todas as miñas amigas como van admitindo máis o feito de que, bueno, sí, que nos gustan como cosas que non son ben consideradas dentro de, como que non son de calidade, stamp of approval del chico del bigotito y la tote bag, ¿no? El chico indie. Del chico indie. Vamos a ver. O sea, creo que querer deixar de, o sea, chegar ao punto no que xa non tes interés en impresionar o chico indie é un proceso moi bo para a saúde mental de todas as mulleres do mundo. Sí. Entonces creo que eso ten que ver, ¿no? Pero sí, que chega un punto no que xa se admite máis eso. Agora, sempre vai haber xente a que, además, é como moi difícil, como cada vez que alguén me di que non lle gustan ese tipo de preguntas, digo, de películas, digo, non che gustan? Por qué? Porque poden non gustar, claro que poden non gustar, todo pode non gustar, pero é moi difícil discernir ata que punto isto é algo que non che gusta porque é un produto de mala calidade ou porque simplemente tes a cabeza entrenada a non apreciar as cousas feitas con un público femenino en mente, non? Entón, pois sí, a ver, co tempo a xente está máis cómoda admitindo que lle gusta realmente, porque senón... Además, que eu penso que se mete todo como no mismo saco, porque ao final é como que ti dis que che gusta calquera comedia romántica, un exemplo, Monte Carlo, e de repente xa a xente pensa que non tes cultura de cine nin nada. Pero en cambio ti dis, vale, a miña película favorita é El Padrino, que ti queiras, e de repente ni, que cinéfila esta persona, non? Pero penso que ao final é porque meten todo no mismo saco e ao final hai películas de suspense e tal que tamén son malas, e vai haber comedias románticas malas porque é un género, sabes? Entonces, eso, que eu chego a casa e non me apetece ver ao mellor El Padrino 1, 2 e 3 porque está moi ben, pero non me apeteceme ver Mi primer beso 1, 2 e 3 que bueno, máis ou menos, pero exacto. Non sei. Sí, xa que mencionaches Monte Carlo, temos que falar do noso marco desta semana. Exacto. Temos aí un meme que nos representa moito con cas mellores películas que espero que a reconozades e senón tirade velas donde estean en internet ou ilegalmente como vosotros queráis. Exactamente. Ahora que Netflix se fue la pinza, tía. Facede o que teñas que falar facer. de isto, xa que estamos falando de películas. Eu estou un pouco cabreada porque eu cas miñas amigas sempre pagamos a tempo, non somos demasiada xente e agora sacan. Sí, isto é unha forma de que isto que pasa cando deixas que persoas que están como moi fora da dinámica de como a xente participa dentro de certos produtos, sabes? En plan, toma decisións sobre como que facer. Non, Netflix non está como está ahora, faltos de cartos por lo que están facendo porque a xente comparta as contrasinais. Están faltos de cartos porque non solamente fan unha temporada de cada serie, a xente deixa que chega un punto no que di que xa non me merece a pena, está cancelando todo o que quero, e cada vez que Netflix compra unha como algo que a mí me gusta, que hai pouco comprou os dereitos para un libro que se chama The Seven Husbands of Evelyn Hugo. Sí, sonama. Dixen, Dios mío, tive que ter un minuto de silencio mirando para a parede dicindo, non, van facer unha puta atrapallada. Vai ser horrible, sí, non sei. Netflix é unha moi mala compañía así arda, porque de verdade que fan moita merda. Sí. Dadevos de baixa Netflix, digo. Bueno, pues vamos a seguir falando un poquinho así do tema do estigma que teñen as comedias románticas, porque algo que nos interesaba moito, que falabas ti do tema de cousas femininas non nos poden gustar e todo eso, é o que mencionaches antes, por exemplo, eu cando tiña, creo que tiña 14 anos, dixen, a mí xa non me gusta o rosa. A min agora gusta o azul porque son distinta a todas vós. A mí non me gusta o rosa tal. Que me pasa que son, o sea, o rosa é o meu color favorito de toda a vida. Estaba mentindo, ¿no? Entonces, eu sempre pensei que sí que era como unha misoginia interiorizada. Interiorizada, sí. Algo así. Que consideras? Home, claro, evidentemente. É o que estaba mencionando antes, de que cando hai certas persoas que son como máis sensibles a isto, non? Pero realmente si eres unha persoa disidente de alguna forma tamén eso se amplifica un pouco máis, no sentido de que parece que necesitas, non solamente podes ser ti, tes que ser ti e tes que tamén atraer ou como intentar conseguir a validación do, digamos,
dos homes que son Sí. como... Os homes son como a... No sé cómo explicarlo ahora, no me están saliendo as palabras. É como que son la imagen de lo normal, de lo Sí. establecido, de lo correcto, ¿no? Entonces, Claro. polo tanto, si as cousas que un home di que están ben, son as cousas que están ben e punto, sabes? Ese tipo de movidas, Claro. ¿no? Entón, intentar conseguir validación masculina, pois cando sintes, por exemplo, non me sentía que fose unha persoa particularmente atractiva, entonces eu sentía que tiña que para conseguir esa validación dos homes tiña que ser a través de ter intereses aprobados polos homes. Claro. E así, bueno, isto expresase de diferentes formas por diferentes razóns en todas as persoas que son socializadas como mulleres de alguna forma, non? É moi duro intentar existir pa ti. É como esta frase de Margaret Atwood na que dio de que ainda cando estamos finxindo que non existimos pos homes, somos o noso propio boller, somos unha muller mirando, como sabes, mirándonos Sí, por un, sabes, por un burato na porta, na pechadura. Eso, pues saben, esa sensación de que non saber na túa intimidade, non saber existir para ti solamente, non? Pero claro, eso co tempo pues vai a menos, realmente. Sí, vos pensades que está cambiando? Porque aí vimos dous rapazes que dixeron, pois ás veces vexas, tal. Eu teño amigos que sí que as ven, pero que ao mellor non son tan abertos a eso. Eu penso que sí que está cambiando, pero que siguen estando aí eses estereotipos. Ao final tamén é moi difícil pois pasar de eso, exactamente. Entonces, pois, non sei, pero eu penso que sí que está cambiando, porque sí que é certo que hai cousas na sociedade que están mellorando e aceptándose máis, pero que ao final é que non sei, porque non vas ver comedias románticas? Se te paras a pensar no fondo do asunto é unha tontería moi grande. Pero que ao final tamén os homes teñen que socializar entre eles, que esta é outra cousa. Nós podemos escoller non socializar con homes, en moitos casos, pero para un home medio, cis, hetero, tal, ten que seguir socializando con homes e ten que conectar a través de, como non falan dos seus sentimentos, ten que conectar a través de series que ven, xogos que xogan, ese tipo de... Sabe? Entonces, ou cosas peores, por sí, desgracia. como que é máis difícil escapar das expectativas do que lle gusta a unha persoa. Se eres unha muller ten como un pouco máis de liberdade aí, sabes? Non vou decir que isto é un privilegio de ser mujer. Xa. Realmente, precisamente, porque como somos el outro, xa, que máis dá, sabes? De tirados ao río. Pero sí que é certo que para poder ter como relacións entre eles, moito, é a través de intereses que teñen en común. E así, pois, ao final, si admites públicamente de forma moi reiterada de que che gustan cousas que non son, pois, que son para chicas e que son tal, pois podes salir mal parado e podes rir de ti e pode ser unha cousa incómoda. Claro. Bueno, a todo eso, despois de falar destes estigmas e tal, podemos fangirlear. Volvemos á calle e fomos preguntar cal eran as comedias románticas favoritas da xente pa nos comentar cales son as nosas faves e todo. Cal é a túa comedia romántica preferida? A de Como perder a un chico en 10 días. Non sei se pode considerar unha comedia romántica, pero Mujeres al borde de un ataque de nervios. 500 Days of Summer, non sei se a biches. Sí. Está moi ben tamén. Gustan os temas que trata. Bridget Jones. A ver, pues míticas The Proposal, a The Holiday, Mrs. Mr. Smith, Angelina Jolie e Brad Pitt. Pues como son todas iguales, la verdad es que no sabría quedarme con una. E poderías nos dicir así o modelo de comedia romántica que máis che guste? Sí, no, el chico conoce a chica, todo parece ir bien, de repente va mal, después al final tienen que volver a arreglarlo y pues todo acaba bien, ¿no? Todo bien. Pero bueno, que pensas das que se mencionaron? Non vos vou mentir, bastante atrapallada nesa lista que se mencionou. Na miña opinión persoal, en plan, creo que todo o mundo pode tal. A min, o de Como perder un chico en 10 días, ese en concreto, a min non me gusta moito, pome moi dos nervios, porque Matthew McConaughey pome moi dos nervios. Sí, en serio? Ela encántame, ela parece Vale, a espectacular. min ela encántame. Pero el pome dos nervios. Pero el como actor en calquera película ou el nesa película? Ambas son correctas. Creo que tanto, non sei, o seu personaxe, sabes, a ver, tampouco entendo, o sea, non entendo moi ben. A premisa é unha cosa que se me escapa un pouco, non? Pero, a ver, é divertida de ver, aí ten escenas moi graciosas. Además, pasa un pouco mal co humor este que para dar como vergoña allea. Como que sufro moito con ese tal, como que a vergoña é unha cousa que me afecta moitísimo. E son desas persoas que teñen como que pasar certas escenas porque a vergoña estáme como, sabes, fote conmigo. Esa película é todo así. Entonces, ese é o meu problema con ela, ¿no?
das que se mencionaron, gústame moito de Proposal, pareceme divertidísima. É que me gusta moito Sandra tamén Sandra Bullock. Outra reina das Realmente, es que comedias deuseme románticas. mencionala antes, Sandra Bullock tamén me gusta É moito. buenísima. Pois sí. Que pensamos sobre 100 días? Bueno, 100 Days of Summer. 500. 500. Non a vin porque creo que empezar a ver unha vez, pero parei de vela. E hai moita xente que odia a rapaza porque supuestamente non quería estar co prota. Xa, pero é que eu penso que precisamente... Bueno, a verdade non me acordo exactamente de toda a película en general, vina hai moito tempo, pero penso que a película ao final tamén fan falta cousas así, non? Que ao final non ten por que acabar xuntos, que é o que falábamos antes, non sei, non me acordo exactamente se ao mellor pasaba algo moi malo, se facía algo moi malo, pero... Non é unha comedia romántica. Isto o que digo, por eso, o meu primeiro instinto cando, además, que dixeron rapaz, en fin, non vou dicir nada al respecto, pero o meu primeiro instinto era poñer os ollos en blanco porque é que xa o di no principio da película, esta non é unha historia de amor. Porque non é unha comedia romántica en ningún momento. É un pavo que se monta unha película na súa cabeza e proxecta toda unha relación nunha pava que desde o principio xa lle di moi claramente eu non quero unha relación, eu non quero estar contigo, tal. E el sigue, o sea, a full. E despois non acaban xuntos porque non, ela non lle dá puta gana, tío, non ten por que... E o fascinante de todo isto é que xa no principio da película o personaje do seu mellor amigo, sabes, pídenlle que describa a súa muller perfecta, non? E describe aí, pues tiene as tetas así, non sei que, tal, e é rubia e non sei que. E despois pregunta, creo que a escena vai así como que lle preguntan, a túa moza é así? E di, no. E despois di, ela é mellor, ela é real. Que é o punto da película, sabes? Que é como que hai moitos homes, moitas mulleres tamén están proxectando ideas sobre o romance en outras persoas que desde o principio están indicando moi claramente que non son quen eles queren que sean. E de eso vai a película. Entonces, é anticomedia romántica. Claro. Vale. É que as fronteras... Sí, exacto. É que nós sí que tiñamos dudas nalgúas películas, por eso son comedias románticas e son realmente dramas totalmente... Chick flicks, porque tamén é moi distinto. Porque, por exemplo, para min, comedias románticas e chick flicks asocioas porque sempre sentín a mesma sensación de guilty pleasure, pero de verdade non me gusta, sabes? É como... Lo digo aquí públicamente, Clueless leva sendo a miña película favorita desde que a vin cando tiña 14 anos. Por exemplo, para min eso tamén ten algo relacionado cas comedias románticas porque é como para adolescentes, trata algo de amor, é graciosa, supoño que o seu público objetivo serían nenas, chicas, tal. Entonces as fronteras sí que as temos un pouco... Sí, xa hai máis dudas, por exemplo, con Chicas Malas, que creo que está aí metida no meme das comedias románticas, pero non sei se é máis un chick flick que unha... Claro. Ten romance, pero non é unha comedia romántica per se, sabes? Eso aí sí que... Pero claro, como que se poñen todas dentro do mesmo saco, sobre todo dentro do imaginario de que se algo para mulleres é este outro punto, non? Entonces non é... meterse no mesmo saco que cousas que non teñen que ver. Unha comedia romántica, pues sí que tenden a ser moi formuleicas porque, a ver, son formuleicas, pero chicos, os vou dicir un secreto. Vale, se hai algún home escoitando. Non creo, pero... Sabedes, sí que é moi bueno, igual hai algún. Vale, isto vai para ti. Girls and the gays, where are you? Girls and the gays, podes parar de escoitar, podes ir a faceros un café. Chicos, cisetero. Vamos a ver, isto é moi importante. As películas nas comedias románticas son moi formuleicas. Pero sabes que máis formuleica ainda? Unha película de acción. Sabes que máis formuleica ainda? Unha película de Marvel. Sabes que máis formuleica ainda? Unha película de gángsters. Son todas as putos xéneros teñen unha fórmula, por eso son xéneros. Entón, solamente porque hai un tipo de xénero que non che gusta, que non disfrutes, non significa que sexa inherentemente malo. Sabes? Solamente porque teñan unha fórmula que a ti non che interese, non significa que sexa malo. A min interésame un carallo as películas de acción. Nunca me interesaron, pareceme aburridísimas. A ti pode parecer fantásticas. A min abúrreme. Entón, non significa que todas as películas de acción sexan malas, significa que non están feitas para min. E punto, xa está. E non hai que ser como condescendente con esa movida. Claro, eso aí é onde quería chegar eu tamén, porque unha cousa podes dicir, no, pues non me gustan, por exemplo, Marvel, I'm sorry, nunca me vai chamar a atención porque non é pa min. Pero eu diría, no, nunca vin, eu que sei, Superman, bueno, eso non é de Marvel, de Marvel siquiera. Pero nunca vin lo que sea. Claro. Ant-Man por Paul Rudd. Nunca vin Ant-Man. É un chaval dicho, como non podes ver esa peli, non sei que tal, pero ti dixe, viches algunha vez comedia romántica?
No, como vou ver eu Claro, é eso? que a reacción non é a mesma, por iso que falábamos antes, que ti depende do que dixas, vas che mirar dunha maneira ou doutra. Podes ir pola calle, como fomos nós onte, para facer estas entrevistas de rúa, para preguntar eso, se podían falar de comedias románticas. Había xente que se notaba que non vexo deso, sabes? Claro. É que claro, entonces distí, pero de verdad, o sea, é un género cinematográfico. Se che gusta o cine, pode que non che guste o género, pero aprecia que hai películas boas. Claro, por exemplo, eu, pois non é un género que me guste ese tema de Marvel, pero a min, ojalá me encantaran porque vexo a xente disfrutar moitísimo con ese tipo de pelis. Claro, é que eu teñolle moitísima envidia desde aquí, dixo de verdad, a xente de Marvel, tío, que disfrutan as pelis no cine como a nada, pero a min tampouco me gustan, pero tampouco vou dicir, bueno, pues vaya mierda, sabes? Bueno, a ver, esto aquí veño en defensa De Marvel. en defensa de Marvel para nada, de feito todo o contrario. Porque si a miña parella se entera que non dixen isto, que non lle me parecía nada ben, pero que as películas de Marvel son malos produtos culturais, porque están feitos dunha forma completamente sen alma e buscando como, sabes, Montaña rusa. Sí, realmente e ademais isto é unha cousa como que igual non lo sabíais, isto é unha pequena información que sei yo por salir con un nerd, pero basicamente o que fixeron as persoas que crearon os personaxes que salen en Marvel non están sendo compensadas por crear estes personaxes. Con Thanos foi un exemplo moi bo, e así que moitas outras cosas realmente como as propiedades intelectuais de moitas persoas están sendo violadas activamente por Marvel e por Disney, porque Disney é unha compañía sen alma, non? Entón, dicir eso, que Marvel é moito máis problemático que o feito de que fagan películas que son formulaicas e un pouco aburridas, non? Ademais de promilitaristas e protofascistas a veces, sabes? Entón, como que hai que ter moito cuidado con a política de Marvel, a política interna do universo de Marvel é rarísima, é super Sí, non sei moito. É propaganda militar en moitísimos casos, é unha movida moi chunga. Unha secta un pouco. Sí, en plan, hai que consumir as cousas como dunha forma activamente crítica, non? Tamén, eu consumo as miñas rom-coms de forma crítica e tamén podo criticar como certos aspectos de xénero, certos aspectos de clase que se tratan, porque o da clase nestas movidas é E dos corpos e dos corpos. Hello, girl. Vamos a ver, girl, come on sí, now. e hai que criticar, hai que ser como que hai que participar dentro das cousas que consumes dunha forma moi crítica, pero que o de Marvel é problemático de 400.000 formas diferentes, O sea, non solamente como as ideas que se tratan aquí son un pouco cuestionables, non, son, tío, a veces son como ata protofascistas, é un tío moi raro, tío. E además, a mí o que me sorprende moito de Marvel, e xa podemos parar de falar de Marvel, por favor. Stop de Marvel. É que película, tucu, seguido. Non Poñen unha para, serie, non poñen unha Series, literal. películas, de todo, é sin parar. Por eso decía eu que lle tiña envidia porque ao final teñen Sempre contenido tes. constante, sabes? Entonces, é nese verdad. aspecto sí, pero bueno, que sí que a verdade eu eso non o sabía porque non vin as películas, pero Literal, non como... acabo de quedar un pouco tesa. É que non o fagas, en parte aburridas, aí no, quita. Además, hai como 3 mulleres, horroroso, non falan entre elas. Pero bueno, deixamos de falar de Marvel porque xa está levando demasiado protagonismo neste episodio. Di comedia Volvemos ás comedias románticas porque ti dicías que eran unha atrapalladas que dixeron para a túa opinión. Algunhas sí, porque Algunhas, creo sí. que a ver, tamén quero decir que me parece un atrapallado, non quero decir que non as poda ver, que Claro, Claro, claro. claro. Sí, ao final Pero- son para desconectar e que sí. Pero Sí, para sí. eligilas, dis, hai moitas outras mellores para elegir, non? Home, eu de feito teño como unha pequena lista que fixen aquí outro día, pasa, En exclusiva. Outra vez. que teño que buscala aquí porque foi aí como cando me falastes e me dixestes en plan, tal, e dixen, pues, cales son as comedias románticas que me gustan a min? Perfecto, porque te íbamos preguntar cales Sí, eran cales as túas eran. favoritas. Se xa estás apuntadas, mellor aínda. É Exacto. que eu, por exemplo, esas, a mí o que primeiro se me van á cabeza é cando Harry conoció a Sally, que foi como moi mítica dos anos 80 e tal, ou cando Sally conoció a Harry. Bueno, Vale. desa forma. Algo así. Moi ben, esta es Vale, perfecto. vamos, esta é primicia preparadas. exclusiva. Fixen unha selección así bastante un pouco ecléctica, non? Vale. Empezamos con Dating Amber, que é unha comedia romántica, digamos, LGBTI irlandesa, na que un rapaz gay e unha rapaza lesbiana fixen que son parella para que os deixen en paz. Realmente é un pouco máis que unha comedia romántica, pero é unha comedia e hai romance, porque Vale, hai romance sí. entre outros personaxes, tal, é moi interesante, está moi ben, fantástica.
fantástica, o sentido do humor irlandés é 10 sobre 10, aconsello a todo o mundo. Moi ben, despois, Palm Springs, que sale Andy Samberg e Christine Milioti. Non a vin, pero soname moito, está moi genial. ben, non? Christine Milioti tamén fai unha música espectacular, todo o mundo escoitar a música de Christine Milioti. Moi ben, pois esta película vai sobre, é como o de Groundhog Day, o sea, de eso que viste, quedas como estancado nun solo día, que se repite unha e outra vez, quedanse estes dous xuntos estancados nun solo día, viven sus aventuras, está fantástico, se enamoran, es divertidísima, me encanta, 10 sobre 10. Plus One, desta falei xa antes, é unha das últimas que vin. Sale Maya Erskine e Jack Quaid. Creo que Jack Quaid é o fillo de Meg Ryan, ¿no? Creo que sí. Creo que sí. Bueno, si non lo es, lo investigaremos. Lo siento, Meg Ryan e Jack Quaid. Sei que é fillo de outro actor, é un nepo baby deses. Bueno, teñen 10 bodas nun solo brao e pois deciden acompañarse un ao outro para facerse compañía, surge el amor, pero levanse raro porque son dúas persoas un pouco complicadas. Ten unhas escenas de sexo máis realistas que vi na miña vida, sobre todo a primeira vez que foden dixen, madre mía, que risa, porque realmente foder por primeira vez con unha persona así que é así de cringe. Despois, unha das mellores películas da historia da humanidade, Imagine Me and You, vale? Que sale Piper Perabo, que é unha muller que non para de facer de lesbiana, I love that for her. Lina Headey, que fai da mala de Game of Thrones. Bueno, e a Piper Perabo, o seu personaxe como que casa no principio, e a florista da boda Lina Headey se ven e hai feeling e esta película é espectacular. E ademais é unha destas películas, é unha película de bolleras na que nada malo lle pasa ás bolleras. Isto é moi raro. Isto non é cero habitual. Entonces, aconsello a todo o mundo. Love and Basketball, que, bueno, é unha película moi clásica, é unha hai baloncesto, hai deporte, que si vos gusta eso, chicos, hai pelotas en esta película. Hai pelotas. Sí. Ves a unha rapaza pois, que lle gusta moito o baloncesto, outro rapaz que tamén, teñen unha relación así un pouco de competitiva, está genial, tens que vela. Despois, Pride and Prejudice, que é unha interpretación moderna de Orgullo e Prejuicio, pero en Bollywood, impresionante. Wow. En serio? Ai, sí, as películas de Bollywood encántame. Nunca vi ninguna tampouco. Sóname que son geniales, preciosas. Sí, Pride and Prejudice está genial. En plan, todo o mundo debería vela. Despois, Fire Island, que é outra reinterpretación moderna de Orgullo e Prejuicio. Pero esta es gay. Esta es gay. E por último, Saving Face, que é outra comedia romántica de lesbianas, dirixida pola mesma pava que fixo, creo que The Half of It, que é outra como medio comedia romántica. Esa vina. Sí, pues é unha muller que fai, o sea, películas sobre bolleras asiáticas como ela, porque é unha muller china que fala moito, pues eso, de como sendo unha muller como americana, chinesa, que ten que, bueno, como as problemáticas dentro da súa cultura para salir do armario e todo eso, ¿no? Saving Face está genial, tampouco é unha película angustiosa, que eso é raro de topar dentro das películas das comedias románticas. Esa sería a miña lista, que intentei ir o máis rápido posible. Increíble. Apuntade as pavelas. Digo, además teño que admitir que a maioría desas, o sea, creo que non vi ninguna porque tes un estilo moi refinado, rollo. Sí. Xa biches todas as que había que ver e ahora telas boas. Estábame sentindo unha estafadora, que fago aquí porque non vi ninguna, literalmente. E que ao final sí que é verdad que é o que dicías antes, hai que ser tamén críticos cos teus gustos. Entonces eu tamén dixo que imos te enseñar agora un vídeo con varias comedias románticas, e a verdad, pues bueno, polo general son bastante normativas porque son bastante míticas e suelen seguir esa liña, non? Entonces vamos velas, vai ser, pues bueno, bastante diferentes as que ti acabas de decir, pero bueno, a ver que... Así podemos comentar todo eso. They were all messages of love. If you look for it, I've got a sneaky feeling you'll find that love actually is all around. Bueno, desta película hai unha escena de cando ele está facendo eso, que fai un montón de bueno, despois pasa. É impresionante. You look amazing. Igual es que efectivamente. Y yo me los Just a girl standing in front of a boy asking him to love her. Bueno. Ay, Dios, qué atrapallada de película. Pero hizo un cambio. No creo. É unha película de hetero gays. Dios, non soporto. De hetero gays? Sí, eso é certo.
The comforter. Baby best partner. Baby best partner. Bueno. Sí, vamos. Las disfrutei na tanto. Vine por primeira vez fai 7 días. Wow. E que tal? Moi ben, estou Sí, que moi... un película. Of course. Buenísima, pero claro, puxámola aquí porque dixemos non sabemos se é isto, pero témola que meter. Sería un musical. É un musical. Eu busquei en internet, tamén poñía comedia romántica. Esta película. I was looking at you. I'm always looking at you. You're such an idiot. A ver, por que sempre se juntan estes dos actores? En todas as películas están saen xuntos. Lo. Por certo, creo que como cultura deberíamos admitir unha puta vez que Jack Black é moi hot. Yo no estoy de acuerdo, pero bueno, lo acepto. O sea, no te me respeto, escondo. pero Jack Black é un home moi hot. Ten o seu. ten o seu. Hai que dicir. Iba a decir, aquí non sale, pero Jude Law. Pero salen de Holiday. A min Jude Law Salen me de gusta Holiday moi. que se casara con Kate Winslet nesa película, era mi sueño. Ay, Dios. Increíble. Qué guapo. Vale, Jack perdón por Black este fallo tamén. técnico, No, xa estamos sí. de volta. Aquí estamos. Bueno, que opinión xa foches dicindo Sí. un pouquiño, pero que podes decir destas películas? Vamos a ver, intentarei lembrarme delas en orden. Bueno, Love Actually é unha película que dentro do termo de guilty pleasure, non? De algo que te sientes como culpable por disfrutar, creo que para min sería como o exemplo máis tal. Non porque sexa unha mala película, non creo que sexa unha... Creo que conta as historias que conta de unha forma moi efectiva, creo que está ben feita, creo que aproveita ben os actores e as actrices. É a única película dese estilo na que utilizas como este casteo de como actores e actrices como superpotentes, superfamosos, non? Sí. Que funciona ben, porque despois hai unha de San Valentín e hai unha de fin de ano que son Sí. horribles. Taylor Swift non Taylor sale Taylor nunha de San Swift sale Valentín. historias de San Valentín. Sí, aí foi cando se coñeceu. Cando deu con Taylor Lautner. Con Taylor Lautner, sí, pero eso, bueno, eso é que estou para outro día. Esas son unha merda. Esta é a primeira vez que o sea, todas as historias son como contadas como de Sí. forma moi efectiva, tal e cual. Agora, as historias individualmente, a mí pareceme todas un auténtico horror, porque son todas como si non hai un rollo raro ca idade, ou hai un rollo, sabes, hai un rollo raro con dinámicas de poder, ou sabes, porque está aí o primeiro ministro detrás da súa secretaria, despois está aí Colin Firth detrás da rapaza que lle limpa a casa, ni falan o mesmo idioma, levalle como 30 anos. Bueno, o sea, un montón de historias que distis son un despropósito. Además, tes aí a Alan Rickman poñenlle os cornos a Emma Thompson, que a súa secretaria outra vez. O sea, unha cousa... Que pasa ca secretaria? Sí, o sea, todo fatal. Entonces, como que, inda que estea ben feita, eu creo que podo disfrutar vendo, sempre me sinto un pouco como sucia despois de vela. Digo, Xa. madre mía, que horror, que non hai unha sola historia que se salve, sabes? Igual la do neno que vai aí detrás da outra, pero... É a máis cookie de todas, Eu eu diría. Podemos falar dunha película porque non está aquí, porque é horrible, o sea, é así que eu non aturo vela, que é de Perdona si te llamo amor, que é de aquí de España, por favor. No, a original é italiana a dun original libro. é italiana, pero é horrible que fai un home de 40 e pico anos cunha rapaza de 16, creo que era, pero vamos a ver, ademais eu sei que hai xente que eu conozo que di que lle gusta a película. Sí. É que habíamos cando tiñamos 10 anos e nós. Claro. Oh my god. Que romántico. É que afortunadamente un esas películas pederasta. saíron xa para cando eu tiña como o suficientemente crítica para pensar isto é un pouco raro. No, sí. Nos vimos eso, vimos 3 metros sobre el cielo. Sí, a mí é que eso, 3 metros sobre o cielo, justo me pillou no momento no que eu estaba en plan, What the hell? ¿qué es esto? Vamos a ver. Además, que unha película tan mala, sabes, que foi unha das primeiras, recordo que para min, a 3 metros sobre o cielo, Sobre el cielo mala. foi unha película que está tan mal actuada. Sabes, que me di conta, por primeira vez, eu nunca me dera conta que unha película estaba mal actuada antes. Pero que, claro, fea, Sí. sabes? É que eu vou conducindo e giro o volante, a ver, quero dicir, porque ao final non entendo. Madre mía, é que además é que ves escenas soltas e dis, pero isto é unha agonía, eu non aguanto ver esa película inteira. Pero eu esa creo que foi unha das primeiras que dixen OMG, non sei que tal. Sí, é que eu pensaba que era buísima, o sea, eu cando a vi, Tamén. cando saliu Tengo ganas de ti ou algo así que era a segunda Sí. parte, Con increíble, Clara. vamos, isto xa era rematalo, estaba, vamos, increíble. Eu quería a alguén como a H, claro, isto penso agora e dixo, Estás mal da vaya cabeza. sinvergüenza. É que sabes? ao final sí que hai moitísimas películas, por desgracia, pues, asociadas a este xénero ou deste xénero que teñen, é o que falábamos antes, comportamentos
moi tóxicos, é o que dicías ti das dinámicas, e tamén podemos falar tamén do tema da diversidade nestas películas. Estamos no estamos no século XXI, por favor. Non é o que dicías ti, non pode haber unha película de lesbianas nas que as pobriñas non o pasan mal. Non solamente, a ver, xa aparte de que de diversidade de tal, eu creo que é diversidade de corpos, porque de todas as películas solamente había unha na que hai unha certa diversidade de corpos que ademais esa película é unha merda, porque cando hai este tipo de películas parece que nos tenemos que centrar moitísimo no corpo da persoa en cuestión, sabes? Non pode ser como unha parte máis dela, non, ten que ser unha película que vai sobre esta muller que é gorda, que sexa gorda e central. Bueno, despois como tamén unha cosa que penso que é moi importante é sobre todo un traballo que temos que facer as persoas brancas tamén é intentar expoñernos a cine de outros países que non sexa como comernos unha outra vez ou mesmo robarte de romance de dúas persoas brancas delgadas, canónicas, etc. No, hai que, pues, por eso, por exemplo, intento ver películas de Bollywood, intentar ver películas, o cine de Kenia e de Nigeria está como bastante tocho, está hai moitas opcións e hai algunhas películas comedias románticas que están guais. Quero dicir que hai que abrirse un pouco o noso abanico para expoñernos non só a diversidade de corpos, senón a diversidade eso de contextos culturais e ver diferentes tipos de, pues, o sea, non a facernos a ver solamente persoas brancas no cine. Eso non é bo para nós. Eso é solamente normalizar como esta idea de que é normal que as persoas brancas estén en todas as posicións de responsabilidade a todas horas en todos lados, non? Eso é unha parte como básica do antirracismo e intentar consumir outro tipo de contido tamén, non? E de feito, pois eso, Love and Basketball está moi ben, Queen Latifah, todas as películas que sale Queen Latifah son impresionantes. Ademais, Queen Latifah, lesbian icon, por certo. Pero sí que, por exemplo, a unha que me gusta moito que se chama Holiday, non de Holiday, que está xa falando que é de Jude Law e tal, é Holiday, encántame Holiday, é unha película que non pasa nada malo, o sea, é como a miña comfort movie, pero máxima. Encántame. E de feito, bueno, pues, calquer película que saia ella porque como é unha muller grande, alta, é unha muller, bueno, non é particularmente gorda, pero é unha muller grande. Eso, que as películas de Queen Latifah sempre tal. Tamén sale en Historias de San Valentín Queen Latifah, por certo. Bueno, non pasa nada. Unha cousa mal no currículum sempre temos todo. Sí, pero bueno, eso que intentar expoñerse eso como unha responsabilidade moi grande de consumir cine de todas partes feito por diferentes persoas que contan de diferentes perspectivas, sabes? Porque as persoas brancas americanas xa temos abondo deles, xa sabemos abondo deles, non necesitamos máis. Tamén quería falar dunha comedia romántica que, bueno, non sei se van sendo comedia romántica, pero tamén me pareciu horrible. Eu, como persona alta, tampouco son aquí LeBron James, pero... Tall Girl. Tall Girl, de Netflix. Non me gustou, o sea... A ver, é unha merda de película. É unha merdísima, pero eu... Sí, non sei, era como unha cousa super extraña, pero claro, eu dixen, sí, Tall Girl, seguro que me identifico. Mentira. ¿Sabes? A ver, eu tamén eu sempre fui unha persoa alta e sempre foi como un rasgo moi definitorio de min porque todo o mundo estaba como seguido intentando si eres unha muller alta, vas a escoitar comentarios sobre que eres alta toda a tua vida, todas as horas, constantemente, tal, non? Que si xogas ao baloncesto, que si non sei que non sei canto, sempre vas a escoitar os mesmos comentarios. Sí que é unha forma de ter un corpo que non é disidente porque os homes gustan as mulleres que son máis pequenas que eles. Eso tamén che crea como todo un rollo respecto tal. E podía ser interesante explorar eso, que se explora mal, pero tamén teño que decir unha cousa moi sorprendente. Tall Girl 2, peliculón. Sí, non a vi. Aconsello volar. En serio, o sea, Tall Girl 1, una mierda. Tall Girl 2, Grammy, sí. A ver, tampouco. Oscar. Agora non teño Netflix. Escoitade, eu vin a primeira e dixen, isto é unha merda, e como vexo todas, sabes, sin discriminar aquí, digo, bueno, vou ver a segunda hora que saí, e dixen, estaba vendo con amiga, e estábamos en plan, Is this good? Is this good? Are we enjoying ourselves? Encanta. Así que sí, está moi guai. Bueno, ahora así un poquinho pues para ir cerrando a conversación, vamos poñer outro corte, esperemos que vaya ben desta vez. Porque fomos falar tamén ca xente das expectativas que tiñan, as controversias un poquitín. E todas as películas románticas que veches así ao longo da tua vida, de algún xeito influíron na tua historia persoal de relacións románticas? Sí, penso que sí, xa empezando con Disney, evidentemente creas un prototipo de home, un prototipo do que queres e moito tamén, non sei, penso en 3 metros sobre o ceo, por exemplo, creas o prototipo de que queres ese tipo de home e, a ver... Hombre, al principio igual sí que estás un pouco condicionado.
Claro. Supongo, porque es lo que conoces. Pero eu creo que co paso do tempo daste conta que iso non é así, obviamente. Por exemplo, 500 Days of Summer creo que trata temas moi interesantes sobre un pouco as idealizacións que temos, un pouco sobre o amor, como tópicos absurdos que o mellor non serven para nada. Bueno, básicamente dixeron máis ou menos o que estábamos falando de 3 metros sobre el cielo, todo eso, pero bueno. A ver, eu creo que as películas románticas son máis propaganda para homes mediocres que outra cousa. Quero dicir, fan que, ao final, beneficios máis a eles que a nós, sabes? Porque realmente non creo que creen unhas expectativas super altas para nós. Igual, porque a mí non vin de momento poucas vin películas románticas nas que me crearan a expectativa de que un home vai limpar e cociñar, sabes? Me vai preguntar que tal no traballo. Esa expectativa non me crearon a expectativa de que igual un día me aparece con un ramo de rosas moi grande, sabes? Pero claro. a mí as rosas non me gustan. Quero decir que ao final, además, moitas veces estas películas como que poñen que hai un home que es el mejor amigo que has ignorado todo este tiempo, que siempre fue el correcto, o el chico malo que entonces esto é propaganda para pringaos e para chicos malos, en plan de que intentas apreciar uns comportamentos que realmente despois, pues no, pero non vexo que non vexo que haxa moitos homes en películas románticas que sexan realmente como el hombre ideal. O único que se me ocurre, que sí que é un pouco, como sabedes, a Manic Pixie Dream Girl, que como este personaxe que é como unha invención dos homes de unha muller na que poden proxectar todas as súas fantasías. De feito, 500 Days of Summer é unha película que deconstrúe a Manic Pixie Dream Girl, porque como este home está intentando convertila neso, ela sigue sendo unha persoa todo o tempo separada das expectativas del. Pero despois hai un Manic Pixie Dream Boy que tamén existe, pero é moi raro de atopar. Realmente non pasa tanto nesas películas, non atopas tanto ese home perfecto que vai facer todo por ti. E se o atopas, na segunda película dunha saga de películas, o segundo interés romántico que sale un pouco para crear conflicto, e ele acaba volvendo ao pringado do principio. Entonces, sabes, entón eu penso en o que máis me parece como exemplo perfecto de Manic Pixie Dream Boy sería Gas de Bajo la misma estrella. Que tampouco considero que sexa unha rom-com, pero ese como un rapaz que te quere tal como eres, que quere facer un montón de esforzos por ti, que non sei que. Que drama, madre mía. Pero claro, eu quero ir a Ámsterdam. Teño que ir a Ámsterdam, por favor. Pois eso, que realmente eso é o que se me ocurre, que é un rapaz que fai como interésase por ela moi activamente, falalle todos os días, lee o libro que lle gusta a ela, tal. É verdad. En que comedias románticas fai un rapaz eses esforzos por ti? É verdad. Os esforzos que fai son moi superficiales e moi como, en plan, hai flashy ao final, pero realmente non estamos vendo como películas nas que os pavos estén sendo premiados por un comportamento. Sí, teño que admitilo, pero eu penso que sí que eu que na miña cabeza sí que teño como películas montadas ou teño unhas expectativas enormes por todo o que, a ver, obviamente tamén son libros, outras cousas, outras historias, pero eu teño que admitir que creo que sí, sigo tendo dentro de min, aínda que sepamos, eu polo menos, aínda que sepa que obviamente non é verdad, eu espero que a miña vida sea unha rom-com. Claro, porque eu cando era adolescente, eu vía as comedias románticas e eu quería vivir nelas, e pensaba niso moito, o sea, que parecía un poquito, sabes? Pero, exacto, pero, bueno, era un pouco así. Eu debe de ser porque son como unha persoa con moita ansiedade. Eu non quero vivir unha comedia romántica ni de coña, sabes? Eu quero fuerísima. ¿Sabes o que quero eu? Que me digan que son la más guapa del mundo, que lo hago todo bien, que me manden mensajes todos os días, todas as horas, que me queran moito. Eu non quero, exactamente, eu quero que me cociñen, sabes? En plan, non teño ningún interese en vivir ninguna destas tramas, sabes? Na que estamos en esta situationship que non sabemos a onde vai isto, oh, Dios mío, non quero eso para nada. Eu o que quero saber desde o principio de que vai esta relación e seguir pa diante. Creo que chegar a un punto no que aspiras a eso é como bastante sano, pero tamén creo que eu descubrín tamén moi rapidamente que a min o rollo este de non saber que onda con unha persona que me causaba ansiedade que non podo. Entonces eu enseguida digo, a ver, isto que é? Unha vez eso xa queda solucionado, xa digo, bueno, pois xa está. Eso, a cousa máis healthy de todas, que ao final é o que temos que concluir. Temos que darnos cuenta de o que nos gusta a nós, o que queremos nós, e as comedias románticas non poden afectar a como vemos os homes nin as mulleres. Exacto. É vivir a nosa vida, basicamente. É
concluímos dicindo tamén que se che gustan as comedias románticas, Está moi veas, ben, ya está. moi ben, son maravillosas, e vai haber comedias románticas malas, e teñen moitos fallos, pero... E podedes ver as cousas críticamente e tampouco pasa Claro. nada. Podedes ver algo Exacto. críticamente e pensar, pues, velo, como apreciarlo dentro da súa complexidade, en Sí. vez de simplemente decir, bueno, este xénero inteiro que responde a esta necesidade emocional que temos de ver reflectido o romance nas pantallas é inherentemente malo porque é unha cousa que é formuleica ou que sexa, non? En plan, podes ter unha relación complicada cas cousas, non pasa nada. Claro, eso é o que lle dá vidilla a la vida. Así que eso, moitísimas gracias por vir con nos ao Fallado, Malva. Moitas gracias por invitarme. Tía, obviamente pasámoslo genial. moitas gracias. De verdad. Bueno, xa nos vemos no próximo episodio. Non olvidedes de seguirnos nas nosas redes sociais. Eso, moitas gracias. E volvede cando queirades Eso, a subir ao obviamente. Fallado. Siempre.